Os centros de saúde de Taragoña, en Rianxo e de Cabo de Cruz, en Boiro, permanecen pechados dende o mes de marzo cando se decretou o estado de alarma. Trátase de dous consultorios dos denominados periféricos sobre os que o BNG xa ten denunciado en numerosas ocasións a falla de mantemento e o peche sistemático durante o verán e outros períodos vacacionais. Xa non é a primeira vez que denunciamos este tema porque este centro pecha no cada verán do mes de xuño ao mes de setembro, que permanece pechado. Tamén o temos denunciado polo estado das instalacións, que está nun estado lamentable, e, bueno, agora, desde que foi o tema COVID pecharno, sigue pechado, o médico está no Centro de Saúde de Saltiño, co cal a poboación que atendía aquí este facultativo ten que verse desplazada ata o Saltiño para ser atendida. Ademais de solicitar a súa apertura para evitar os desplazamentos da poboación adscrita a estes centros, o BNG demandará que a Xunta asuma as competencias para a súa limpeza e mantemento, co fin de garantir un mellor estado das instalacións, que na actualidade apenas cumpren cos mínimos requisitos para unha correcta atención. Hai que liberar aos concellos do gasto de mantemento destes centros, porque xustamente agora, en este entorno COVID, o que está pasando é que os concellos están asumindo moitísimos gastos impropios e teñen que asumir tamén a limpeza, como veñen asumindo, e o mantemento dos centros de saúde. Neste caso, no caso de Cabo de Cruz, salta á vista, xa solo por fora, que as instalacións, dende logo, son calquera cousa menos axeitadas para atender consultas médicas. Esta situación tamén se rexistra nos centros de Aguiño e Corrubedo, que, aínda que sí que permanecen abertos, presentan importantes deficiencias que xa foron denunciadas polo seu persoal.